Un público ahí, tres, ábrete. Está curado, preparado. Tres. Dende Foz para o mundo. As emisións en directo dos campeonatos de cata de café e de baristas de escolas de hostalería e profesionais fan da Mariña de Lugo un referente destas disciplinas. Este ano foi genial, ademais que fixemos un pequeno cambio no campeonato de cata, que fixemos unha cata brasileña que, bueno, que lles gustou moito aos rapaces, e no tema do campeonato de baristas, a verdade é que houve un nivel moi alto, cada ano, cada escola non lo pon máis complicado. A Fundación TIC fai posible que o certame se coñeza a loda nosa provincia, con alumnos que se enfrontan a traballos profesionais. Estos días estuve ocupando os postos de operador de cámara, de mezclador, realizador e, bueno, un pouco de auxiliar tamén de operador de cámara. Axuda na nosa formación é o que máis se parece no traballo futuro. Estive ocupando os postos de realizadora, axudante de realización, mezcladora e cámara. 13 estudantes de centros de España e Portugal participaron este ano no 9º Campeonato Internacional de Baristas de Escolas. Prepararon cafés e un cóctel. Son moitos meses preparando isto para 15 minutos aquí encima. Tes os nervios a flor de piel, é verdad. Probamos coa menta, co mango, probamos unha vez, probamos outra. Se necesitaba de algo, pois intentábamos yo meter, se estaba ben. Cuestión de probar. O primeiro premio recaeu no alumno que representou a Escola de Foz, que tamén foi a mellor do concurso. E conseguiu uno con... Imaginación. É que todas as máquinas funcionan. Un bon café, está claro, un bon punto de molienda, un gramaxe correcto, unha boa molinillo, máquina e, sobre todo, mau tamén, está claro. A calidade e procedencia do café son parámetros que avalían os xuíces. De onde ven, de que alturas, moliendas, tempos de extracción, todo. Despois os sensoriales encárgase do que é sabor, o que é aroma, sabor, presentación. Ademais dos concursantes ao escenario, subiuse o grupo Canalla Coffee, 6 baristas novos que fan gala da súa profesión percorrendo Galicia. A competición rematará como cada ano cos baristas profesionais.